Hola, hola a todos, a todas. Vamos a explicar agora un pouquiño como é a división por descomposición. O que nos chamamos aquí en terceiro, algoritmo de la araña, ¿vale? Por que facemos este vídeo? Para que vos nas casas teñades unha referencia de como estamos dividindo en terceiro e ante algunha dúbida que poida xurdir a hora de facer algunha división, pois teñades a man este vídeo para que vos oriente un pouquiño, vale? Entón, vou a facer algúns exemplos desta división, vale? Vamos a imaginarnos que temos 86 canicas e as queremos gardar en dúas bolsas, vale? Do que se trata nesta división por descomposición é de o dividendo descompoñelo en múltiplos, neste caso, en múltiplos de 2. É dicir, buscar unha descomposición con números fáciles de dividir entre 2, vale? Entonces, eu 86 o podo descompoñer, hai distintas maneiras, vale? Cada un vai a buscar aquela descomposición que lle sexa máis fácil ou na que o entenda mellor, vale? A máis rápida neste caso sería, aquí teño un 80, vale? Como sei que o 8 si está na táboa do 2, entón o 80 tamén vai estar na táboa do 2. Entón, descompoño 80, xa teño 80. Que me falta para ser 86? Un 6, verdade? O 6 tamén o teño na táboa do 2, entón poño así a descomposición. 80 máis 6. Xa teño 86 canicas, vale? Divididas en dúas bolsas. Como estamos dividindo entre 2, o divisor neste caso é 2, pois a araña poñémoslle dúas patas, vale? E empezamos a dividir. 80 entre 2, se non sei 80 entre 2, fago 8 entre 2. Que número na táboa do 2 me dá 8? O 4. Como é 80, pois será 40. E póñolle 40 a cada pata, vale? E agora quedamos 6. 6 entre 2. Que número na táboa do 2 me dá un 6? Pois 3, vale? 6 entre 2, 3. Xa teño arrematada a división. Rodeo. O resultado é 43, vale? Cociente, 43. Aquí non me sobra nada, puden repartir perfectamente as canicas nas dúas bolsas, entón, resto 0, vale? Haberá nenos que non o vexan así, que farán algún paso máis. Non pasa nada. Por exemplo, outra maneira posible de facer esta división sería 86, pois eu vexo que isto pode ser 40 máis 40, xa teño 80, máis 6, xa teño o 86, dividido entre 2, vale? O mesmo, facémoslle dúas patiñas á araña. Ahora, 40 entre 2, 4 entre 2 é 2, entón 40 entre 2, 20. 20 para cada pata. Facemos o mismo con este 40. 20 para cada pata. E agora o 6. 6 entre 2, pois 3. Xa teño rematado. Rodeo. Cociente, 43. Resto, 0. E habería máis maneiras de facelo, vale? Cada un vai a facelo ao seu nivel. Sempre, preferiblemente, vamos á maneira máis rápida de podelo facer, de acordo? Vamos con outro exemplo. Aquí. Por exemplo, 55, non sei, patacas, o que se me ocurra agora mesmo, 55 patacas, querémolas repartir en 5 caixas, vale?
Quero saber cantas patacas teño que meter en cada caixa, vale? Entón, descompoño este número en múltiplos de 5 neste caso, vale? Busco na táboa do 5 números que me sexen fáciles, vale? De dividir. A min aquí o que se me ocorre xa de primeiras é 50 máis 5, vale? Dividido entre 5. Cantas patas teño que poñer aquí agora? Pois 5. 1, 2, 3, 4, 5 patas, vale? Agora, 50 entre 5. Que número na tabla do 5 me dá 50? Pois o 10, non? 5 veces 10 é 50. Pois reparto 10 a cada pata. Xa teño 50 dividido. E agora vou co 5. Que número na táboa do 5 me dá 5? 1, verdad? 5 veces 1, 5. Pois a cada pata, 1. Xa teño feita a división. Rodeo o resultado. Cociente, 11. Non me sobrou ninguna pataca, verdade? Resto, 0, vale? Pois poño aquí o resultado. 11. Vale? 11 patacas en cada caixa, sí? Vamos agora con un pouquiño máis difícil, pero vou a gravar outro vídeo, vale? Porque aquí despois non son boa ser capaz de subilo.